Que tal? Benvidas, benvidos a unha nova edición de 0 a 100. Xa saben, este é o programa da Voz de Galicia en colaboración coa Consellería de Educación, no que despertamos vocacións en centros de secundaria. Hoxe estamos na capital de Galicia, en Santiago de Compostela, no IES Arcebispo Xermídez II, e temos a un novo convidado que vai procurar despertar vocacións entre o alumnado. Este convidado vai cumplir unha década no Centro Singular de Investigación en Medicina Molecular e Enfermidades Crónicas, o CIMUS, que depende da Universidade de Santiago. Alí dirixe o grupo Xenomas e Enfermidade e a súa carreira como investigador céntrase sobre todo na investigación sobre o cancro, algo que lle levou incluso a ser premio nacional neste ámbito. Mellor que o conte eu e que o conte el, así que dámoslle a benvida a José Manuel Castro Tubío. Benvido, José Manuel. Que tal? Toma asento, por favor. Fixe unha presentación rápida, o mellor breve, pero entendo que non me equivoquei en nada do que dixe, non? Quizás un par de cousas, pero... Pois ahora é o momento de corrixirme, entonces. Corríxeme un pouco, porque, bueno, gustaríame que te presentaras ti como investigador, que nos presentaras tamén un pouco o CIMUS e o teu grupo, pero sempre hai que comezar un pouco polo principio, non? Eres biólogo, estudaches bioloxía en Santiago de Compostela, aquí, e xenómica en Barcelona e Cambridge, pero creo, e se non corríxeme, que foi algo persoal o que che levou a especializarte no tema do cancro, no? Que desgraciadamente sabemos que ten moitos casos, é unha das principais causas de morte no planeta. Como nace entón o tu bioinvestigador? Bueno, é unha pregunta. O tu bioinvestigador nace cando eu era moi novo, porque eu acórdome con 3, 4, 5 anos no campo collendo mariposas, ou como pai buscando grilos, ou buscando niños de páxaros. Entón o tu investigador comeza aí neses momentos. O de dedicarme á bioloxía e a Dios gracias. Digo a Dios gracias porque se non estudara bioloxía, sino que o meu plan era estudar medicina, pero non me acadou a nota. Recordo que tuvera unha decepción enorme con aquilo, pero ao final foi realmente unha alegría porque o estudar bioloxía foi o que realmente me permite facer o que máis me gusta a que facer a investigación. Como médico seguramente acabaría metido en alguma consulta facendo un traballo que, bueno, seguramente tamén me gustaría, pero igual non tanto como este, ¿no? O que te refires co tema da cuestión personal e o estudo do cancro, pois, bueno, foi un pouco unha coincidencia. Meu avó materno faleceu de cancro, ou como consecuencia do cancro, nun momento na miña vida cando eu pois estaba un pouco, bueno, decidindo acerca de a que adicarme na investigación e tal, non? Bueno, a partir de aí pois empezou o meu interese co cancro, pareceu unha enfermidade ou un proceso biolóxico, máis que enfermidade, realmente interesantísimo, porque aúna un montón de cuestións, de procesos que requiren moita investigación, como é, por exemplo, a evolución, como é, por exemplo, a mutación xenética. Son cuestións moi relevantes no eido da bioloxía, que o cancro, de alguma maneira, pois, bueno, reúne todas estas cuestións, non? E fan unha enfermidade moi interesante. Falaremos das particularidades desta mutación xenética do cancro, pero cando facía a presentación, José Tubío dicíame que había como unhas imprecisións aí na presentación. É hora de precisalas. Non teñen maior importancia. O meu grupo antigamente se chamaba, como se dice, Xenomas e Enfermidades, sí. Actualmente é Xenomas Móviles, ou Móviles, porque estudamos, principalmente nos centramos no estudo de secuencias xenéticas que teñen a capacidade para cambiar a súa localización no xenoma, para mobilizarse, chámanse transposóns, e son alucinantes porque son unha forza brutal de evolución e de mutación xenética. Ese é a principal cuestión, pero non ten maior importancia, como digo. Falas dun proceso biolóxico que non só afecta aos humanos, pero gustaríame centrarme na tristemente faceta humana do cancro, non? Dese paciente. Para falar con alguén que investiga sobre cancro temos que saber que é un proceso dunhas células que nos invaden e que se multiplican, non? Ou tampouco vou ver por aí. Sí. Entón, digamos que os ser células están na nosa propia xenética, están dentro de nós, non? E aí é onde
a túa especialización, no? Que é a xenómica do cancro, é onde investigas no xenoma do paciente para saber a que tipo de invasor ou de bicho nos estamos enfrentando. É así ou non? Sí, o sea, nós o que estudamos son mecanismos de mutación xenética. É dicir, o cancro e moitas outras enfermidades, non somente as enfermidades, sino tamén moitos procesos biolóxicos dependen da xenética, no? En sí mismo, pois, o cancro é consecuencia de mutacións, alteracións que ocurren no xenoma das nosas células. Esas alteracións pois promoven que unha célula empece a, digamos, dividirse sen control, a multiplicarse sen control. Vale, ese proceso inicialmente comeza como algo que non ten por que ser maligno. De feito, moitos dos lunares que temos na nosa pel ou, bueno, outras estruturas que medran dentro de nós potencialmente patoxénicas, en principio non o son. Somos denominados de benignas porque non teñen unha patoxenidade importante. Pero transcurrido un tempo, se siguen acumulando máis mutacións genéticas, esa célula que en principio, ou ese grupo de células que en principio adoitaban esa capacidade para poderse multiplicar, de pronto, pois non solamente se multiplican, sino que acaban invadindo, debido a ese crecemento, pois tecidos que hai circundantes, ou incluso algunhas células adquiren a habilidade para poder migrar a outras partes do corpo, que se chama metástase, e co que realmente compromete ao final a función dos órganos e a vida do individuo, do paciente. Entendo que alguén que se dedica á xenómica do cancro, un dos seus obxectivos principais é evitar esa multiplicación de células inherente a un cancro, e que se un cancro é maligno, nos invade de forma mala, non? Non sei se ese é un pouco... Refíreste un pouco ás actuacións que hai para enfrentarse ao cancro, non? Sí. Pois, desde o punto de vista científico, adoitanse a facer tres tipos de actuacións, vale? Vou empezar por a última, porque é que máis coñecedes, que é a de os tratamentos. Vale, é dicir, cando un cancro xa aparece, xa está, digamos, un pouco fora de control, e cando aparece, pois, digamos, a opción de dar un tratamento a eses pacientes para que ese cancro se poda reducir ou incluso desaparecer. O que pasa é que antes de chegar aos tratamentos hai outras dúas cuestións importantes. Unha é a do diagnóstico temperá, é dicir, está demostradísimo que canto antes se detecta un cancro, maior probabilidades hai de cura. Pois, por exemplo, cando implica cirusía, simplemente removes eso, quítalo e xa está, non? Entón, é moi importante pois someterse a estes test, por exemplo, de sangue en heces ou de para a próstata, pois estas probas de sangue que hai para detectar unha proteína que se chama PSA, ou para, bueno, pois, ou incluso as mamografías nas mulleres, ou incluso tamén as mulleres para detectar cancro de cervix, pois ir periódicamente pois especialista, ¿no? Para, bueno, pues, detectar a posibilidade destes cancros incipientes. Entón, todo isto é, digamos, diagnóstico temprano. E por último, pero para min é o máis importante, é a prevención. É dicir, está demostrado que, por exemplo, fumar tabaco está relacionado con un 30% de todos os cancros. Entonces, si fumas, as túas posibilidades de desenvolver cancro de pulmón ou moitos outros tipos de cancro aumentan exponencialmente. Por lo tanto, si evitas fumar, estás evitando ou estás reducindo esa probabilidade que tes de poder desenvolver cancro no futuro. Entonces, estos son os tres puntos principais, pero para min, no é o vosso caso, que sois ainda xóvenes e tal, o máis importante probablemente é esa da prevención. Depois, cando entrades na idade de 40, 50, pois o diagnóstico temperado, sometervos a estas probas que vos decía, estos test, ¿no? Para diagnosticar de forma prematura un cancro. E por último, xa o tratamento, pero eso xa é para estadios bueno, xa están estadios máis avanzados, non tan avanzados, tamén para estadios máis iniciais, pero fundamentalmente para estadios avanzados. Cando chega a hora do tratamento, a nivel popular, ou os que coñecemos pacientes con cancro, sabemos que hai dúas terapias principalmente, que son a radioterapia e a quimioterapia, non? Un pouco son os
2 tratamentos máis ou menos de sempre que había, ¿no? Entendo que se hai alguén como sodes vos no CIMUS, investigadores como José Tubío, que estades achegando vos as mutacións xenéticas e a como é ese paciente que se ve invadido, no futuro as terapias que haxa non serán tanto de amplo espectro, ¿no? Porque a quimioterapia e a radioterapia son un pouco de amplo espectro, non é atacar un pouco de maneira bastante invasiva, non, para o corpo humano un cancro, sino que se ti sabes como é ese paciente, como se pode desenvolver o cancro nel, vas a poder chegar a máis efectividade e a un tratamento moito máis persoal. O sea, todo as terapias é un mundo. E realmente as terapias, digamos, personalizadas, medicina personalizada, é o que no que estamos é o que vamos tamén, non? A parte da quimioterapia e a radioterapia, hoxe en día pois existe, digamos, unha radioterapia máis avanzada que a protonterapia, que ten a ventaxe de que ese haz de radiación que intenta matar o tumor non dana tanto os tecidos circundantes, porque é algo que a radioterapia a veces fai, que dana tamén os tecidos que hai ao redor do tumor. A prototerapia é como moito máis efectiva nese sentido, porque vai máis dirixida hacia o tumor. Como sustitutos das quimioterapias, pois hai unha serie de tratamentos personalizados que van dirixidos a paliar os efectos de mutacións concretas, mutacións genéticas concretas, e tamén está ahora moi de moda todo o que ten que ver coa inmunoterapia. Hai un catálogo ahora cada vez máis amplo de tratamentos nos cales está involucrado o sistema inmunolóxico. Isto podemos facelo de dúas formas. Podemos coller os linfocitos T, que sabedes que son as células que atacan o tumor e outros patóxenos que pode haber, ¿no? Podemos coller os linfocitos T, secuestrar os linfocitos T do doente e modificalos genéticamente para que ataquen, reconozan o tumor como extraño e o ataquen. Ou podemos tamén xenerar anticorpos específicos que vayan dirixidos tamén a atacar o tumor, o desenvolvemento de vacinas tamén personalizadas, que, todos estos cuestións que vos estou comentando, todos estes tratamentos que veñen evolucionando, desenvolvéndose durante os últimos 10, 15, incluso 20 anos, pois están realmente permitindo que en algúns tipos de cancro en concreto estamos realmente ganando a batalla, ¿no? Hoxe en día somos capaces de curar máis dun 50% de todos os tumores, o que indica que estamos empezando a gañar esa guerra, e a que non lle gusta chamarlle guerra, ¿no? Porque moitas veces este termo pon no paciente un pouco a presión de ten que ganar unha batalla ou unha guerra, ¿no? É un tema que se está falando moito, ¿no? Pero para nós, os investigadores, si é unha guerra, ¿no? Porque libramos moitas batallas. Eu traballo nun dos frontes de loita contra o cancro, identificando esas mutacións genéticas que no futuro poden servir para desenvolver pois vacinas ou desenvolver outro tipo de tratamentos que vayan dirixidos a paliar os efectos desas mutacións, ¿no? Entonces, estes son un pouco, digamos, ese abanico así contado de unha forma moi general, ¿no? Que hai. Ainda que eu non me adico ao desenvolvemento de tratamentos, eu adícome, como digo, sobre todo á identificación de mutacións genéticas, porque é fundamental para todo o que ven despois, o desenvolver tratamentos específicos. Está previsto que a finais do ano que ven teñamos por fin un centro de protonterapia aquí en Galicia, en frente do Hospital Clínico de Santiago, pero xa que o teu eido de investigación é a xenómica, hai persoas que xenéticamente poden estar predispostas a desenvolver un cancro, e se é así, aí entramos un pouco no diagnóstico temperano, como axudamos a evitar que finalmente se chegue a desenvolver a enfermedade? Sí que o hai. Aproximadamente entre un 10 e un 15% dos cancros son, digamos, herdables. Que quere decir isto? Quere decir que hai unha serie de variantes genéticas na poboación que te poden
de alguma maneira, dar unha maior probabilidade de poder ter cancro no futuro. Mutacións, por exemplo, nun sen chamado BRCA, que digamos, as persoas que a teñen tenden a padecer con maior frecuencia cancro de mama ou cancro de ovario. Entón, isto existe. Como se identifican estas, digamos, grupos familiares que teñen este, chamémoslle, problema de saúde, ou potencial problema de saúde? Pois, bueno, simplemente normalmente cando alguén padece cancro e vai na consulta, o médico normalmente pregunta por antecedentes familiares. E aí é cando pode surdir esta cuestión, porque entón di, no, é que unha tía miña, é que a miña nai, é que a miña abuela, é que a miña... Entón hai unha serie de patróns que xa o médico, xa o oncólogo neste caso, xa lle dan a entender que pode haber algo detrás, e entón xa te poñen en manos de unha consulta de consello xenético, que xa son os que realmente estudan isto con maior profundidade. Outra das cousas que non sabía, e se estes rapaces, despois desta entrevista que estou mantendo con José Tubío, do CIMUS, da Universidade de Santiago, este investigador que nos acompaña, teñen despois dúbidas, van poder plantexalas. Unha das cousas que non sabía e que ten que ver sobre o cancro e que ten que ver cunha investigación que fixestes é que incluso hai enfermidades ou procesos infecciosos que un pode sufrir que poden afectar despois tamén a ter un cancro. Creo que a vosa investigación estaba centrada nunha hepatite, que afecta ao fígado, pero tamén un papiloma pode tamén favorecer a aparición de cancro. O sea, hai procesos e enfermidades infecciosos que nos poden... Isto é moi interesante. Hai cancros que sabemos que son consecuencia de infeccións. Por exemplo, o cancro de cervix, chamado tamén colo de útero nas mulleres, xurde como consecuencia, moitas veces como consecuencia de infección do virus do papiloma humano, que é un virus que se transmite durante as relacións sexuais. Que todas vos deberíades estar vacinadas con respecto a este virus, pero no pasado as mulleres da miña idade, por exemplo, non o están. Entón son máis propensas a padecer este tipo de cancros, ¿no? Que as mulleres, digamos, que nacen ahora nestes tempos. Tamén hai cancros de fígado que son consecuencia do virus da hepatite B. A virus da hepatite B é un virus que tamén, pois, bueno, se atopa, digamos, na poboación, que está moito máis presente en países asiáticos, pero que si infecta o teu fígado, pois incrementa as túas probabilidades de desenvolver cancro de fígado, porque é un virus que remata, comeza dañando a funcionalidade do fígado hasta un punto que pode desenvolverse cancro nel. Entón, todas estas investigacións, esta investigación en concreto que mencionaches sobre o cancro de fígado, é moi interesante, porque despois de 15 anos de estudar mutación xenética en cancro, o que nos dimos conta é que moitas mutacións xenéticas que provocan o cancro ou que promoven o cancro surden moitos anos antes de que se diagnostique o cancro. É dicir, hai mutacións xenéticas que surden durante a tua infancia, durante a tua adolescencia, por exemplo, por unha mala exposición ao sol. A radiación solar muta as células da tua pel cando eres igual un neno, un adolescente, porque un día te queimaches, porque non botaches crema. Esa mutación xenética no futuro te pode... Entón, esas mutacións xenéticas que son as que poden desenvolver cancro, como digo, aparecen moitos anos antes, ¿no? de que se diagnostique un tumor. Entonces, digamos, o ámbito, do noso campo de estudio, moveuse a estudar xa non tanto o cancro, sino en tecidos normais. É dicir, canto de mutados están os tecidos normais do noso organismo, que tipo de mutaciones teñen, como mutan. Todos estes procesos son interesantes de cara, por exemplo, a establecer medidas de prevención moito máis serias, incluso para facer diagnóstico temperá, porque se ao final podes coller unha mostra de sangre, e nesa mostra de sangre podes identificar pois potenciais mutacións xenéticas que estén iniciando un cancro que podan desenvolver no futuro, pois iso te permite adiantarte un pouco. É un pouco
o contexto no cal nos estamos movendo na actualidade. E co cancro concretamente, estudando tecidos de fígado de doentes infectados con virus da hepatitis B, o que estamos vendo é que as mutacións promovidas polo virus da hepatitis B aparecen moito antes do diagnóstico do cancro. Ata incluso, en algún caso, tivemos un caso dun paciente xaponés con cancro de fígado, no cal fomos capaces de datar a mutación, unha das mutacións que promoveron ese tumor en máis de 70 anos atrás, é dicir, cando realmente era un neno. E estas cousas que vos xa chegades os investigadores a estas conclusións, ata que punto están instauradas? Porque dicíasme, no, pois o mellor, xa nunha análise de sangre, xa podemos estar detectando estas mutacións xenéticas. Cando normalmente vamos ao centro de saúde a facernos unha análise de sangre, oye, pois miran, colesterol ou tal e cual, pero non che están mirando isto, non? No, de feito hai unha morea de... O sea, nos para que os fagades unha idea, como nos identificamos estas mutacións? Nos cheganos unha mostra, nos extraemos o ADN desa mostra, o xenoma, e secuenciámoslo. Temos uns equipos que te dan as letriñas, no, que conforman toda a secuencia de nucleótidos dese xenoma. E despois, mediante análisis computacionais, informáticas, identificamos que mutacións hai, comparando o ADN do tumor co ADN dos tecidos normais do paciente. No? Identificamos que mutaciones hai e cales son patoxénicas, cales son as responsables da enfermidade. O catálogo de mutacións é inmenso, sobre todo en determinados tipos tumorais que teñen moitísima máis propensión a mutación que outros. Por exemplo, hai do orden de 35.000 mutacións por cada xenoma tumoral en cancros de pel. Sin embargo, en algunhas leucemias, cancros do sangue, o número de mutacións é moito mellor, apenas uns centos de mutacións. A mellor parte desas mutacións é información que non vale para nada. Os oncólogos non lles sirve absolutamente para nada, porque os oncólogos o único que queren ao final é que lles digas que mutacións ten este paciente para as cales existen tratamentos que les podan empregar. Ao final, estamos falando de un conxunto de mutacións que son unhas cantas decenas de mutacións únicamente. O cal quere dicir que o resto de información, hoxe en día, eles non a están empregando. Sin embargo, para nós é moi útil, porque nos dá unha información extra moito máis importante, incluso nos permite descubrir procesos mutacionais que aínda non son coñecidos. Non? Entón, digamos que son dos aspectos moi distintos. O da investigación e, digamos, a cuestión práctica de atender o doente que é o que se fai nos hospitais. Mencionabas tamén en algún momento que en función do tecido no que está o cancro varía a cousa e é certo, o sea, eu fago preguntas moi nivel usuario, ¿no? Pero hai cancros que en función do órgano no que están son moi mortais, un de páncreas é moito máis mortal que un de vejiga, por exemplo, ¿no? Por que se dá isto? Por que en función do órgano no que afecta o cancro? Bueno, porque mira, hai órganos, digamos, hai tipos de tumores que son máis fáciles de detectar simplemente porque os tecidos afectados son moito máis accesibles. Por exemplo, os cancros sanguíneos, que moitas veces se detectan en infantes, non? En nenos e tal. Ao final é un análisis de sangue. Aí ves as células tumorais no sangue. Sin embargo, en cancro de páncreas non o vas a descubrir ata que xa teñas o órgano moi afectado, algún problema e te presentas un día cunha pancreatitis ou que sexa no médico, non? E te fan as exploracións oportunas e tal. Pero non é como un análisis de sangue que te faz rutinariamente. Ahora, por exemplo, para anticiparse na detección dos cancros de pulmón, estáse promovendo algo que xa se fai en Estados Unidos, que é facer TACs de baixa resolución, que non imitan moita radiación, pero que te permitan ver si tes algún cancro incipiente, algún tumor incipiente no pulmón. Entón, claro, estas técnicas diagnósticas, ou incluso no cancro de próstata PSA, son probas fáciles que se fan con un análisis de sangre de rutina, entón eso incrementa a probabilidade de atopar ou identificar un proceso tumoral anticipadamente, mentras que en outros tipos de cancro non, co cual o que ocurre moitas veces no cancro de páncreas é que cando dá sinais de que pode estar algo mal sae demasiado tarde. Non sempre pasa así. De feito, isto é algo importante no que temos que incidir. O cancro non é necesariamente, para nada, sinónimo de morte. Isto non é así.
Sí que é certo, como mencionas, que hai diferentes tipos de cancro e que teñen diferentes tasas de supervivencia que veñen moi definidas pola cuestión de canto de doado é identificar con tempo suficiente para actuar, ¿no? O diagnóstico temperá, ¿no? Exacto, eso é fundamental. En todo este tipo de cancros, en órganos que están máis ocultos, vexiga ou incluso páncreas, bueno, pois cando se detectan igual é un poquinho máis tarde, por lo tanto, pois a curación é máis difícil, ¿no? Fai 4 anos nunha entrevista na Voz de Galicia deixabas un titular que era que unha persoa poderá morrer de vella antes que de cancro. 4 anos despois de que dixeras iso, estamos máis cerca de conseguirlo ou non? Eu digo moitas cousas que me equivoquei, moitísimas. Pero eso ocurrirá algún día, porque a tendencia é que o tratamento do cancro non sexa con intención curativa, sino que sexa con intención de transformar o cancro nunha enfermidade crónica. É moi difícil vencer o cancro. Algúns podense curar, ¿no? Pero un cancro que xa leva moitos anos evolucionando, a curación definitiva é difícil. Por qué? Porque son procesos evolutivos. O cancro é un proceso evolutivo. Non sei se oístedes falar da selección natural de Darwin. Sona vos? Basicamente o que di é que para que entendades todos, a supervivencia do máis forte, non? É dicir, ti podes meter unha presión selectiva sobre unha poboación, en este caso, por exemplo, o típico exemplo das xirafas que estudades casi sempre, non? As xirafas teñen os cuellos moi largos e tal. Isto porque Lamarck dicía, non, eso é porque van estirando o cuello e tal, entón os fillos herdan un cuello máis forte e cada vez vais alongando. Eso é falso. A herencia dos caracteres adquiridos, sábese que non. O Darwin o que di é solamente aquelas xirafas que teñen os cuellos máis largos chegan ás follas que están máis altas e, por tanto, esas son as que van a ser capaces de reproducirse, mentres que teñen os cuellos máis cortos, non. Ao final temos xirafas con cuellos máis largos. Vale, pois isto mesmo, isto é darwinismo, isto aplícase no cancro tamén. O cancro é un proceso evolutivo igual que o do cuello das xirafas. Entón, hai células, algunhas, digamos, xenéticamente están células do tumor, unha poboación de células do tumor heteroxénea, porque un tumor non é homoxéneo, é heteroxéneo. As células mutan unha taxa moi alta, non? Ou relativamente alta. Entón, iso fai que haxa unha heteroxeneidade tumoral. Esa poboación de células é distinta no tumor. Entón, cando ti aplicas un tratamento, pode ser que gran parte do tumor desapareza, morra. Pero sempre vai haber 1, 2, 3, 5, 10, 20 células que van a resistir, porque é un proceso evolutivo tipo darwiniano. Estas células son como as xirafas que teñen o cuello máis longo. Entón, esas son as que van a continuar o proceso. Entón, durante un tempo, produce o que se chama unha remisión completa ou parcial na que o paciente, pois parece ser que o tumor desapareceu, pero pode ser que apareza un tempo despois. Non é necesario, isto non ten por que ocurrir, pero a veces, e con certa frecuencia, ocorre. Entón, cal é a estrategia? Pois que cando volvas a resurdir o tumor, estemos preparados con novos tratamentos para volver tal, e así sucesivamente no tempo, de tal maneira que se te detectan un cancro con 50 ou 60 anos, podas morrer con 80 ou 90 simplemente por calquera outra cosa que non teña que ver co cancro. Se trata de cronificar a enfermidade, non? Bueno, eso é algo que na teoría está moi ben, na práctica estamos ainda lonxe de poderlo conseguir, ¿no? Con todos os cancros. De seguido toman a palabra os alumnos do IES Arzobispo Xelmírez II aquí en Santiago, se queren preguntar algunha cousa, pero antes de comezar a entrevista, claro, os xornalistas, os que está acostumado José Tubío, sempre che preguntamos pola reacción do cancro nos humanos, a metástase, os órganos, etcétera, etcétera, pero mencionábasme unha investigación máis ou menos recente, moi útil, que o mellor tamén lle serve de exemplo, ¿no? A estes rapaces, na cal establecestes con berberechos que o cancro era capaz de reproducirse a través do mar. Mirade, é que hai situacións, e que se sodes investigadores o veredes, pero eu penso que vos mesmos o podestes ver, nas cales a realidade supera a ficción, non? Resulta que hai uns anos descubriuse un tipo de cancro que se pode transmitir. Se pode transmitir de un individuo a outro. Existen cancros transmisibles en humanos, vale? Por exemplo, se te insectan
unha transfusión sanguínea con células tumorais de outro paciente, unha leucemia, por exemplo, hai persoas que poden desenvolver leucemias como consecuencia deso. Depois, de feito, hubo un médico nos Estados Unidos alá pola década, non recordo se dos 40, anos 40 ou 50 do siglo pasado, 40 máis ben, que se adicara a facer isto con presos que había sin ningún tipo de permiso ni nada. E viu precisamente isto, que algúns destes presos pues, desenvolvían despois leucemias, que eran insectadas, esas tumores procedían de outros pacientes, non eran deles. ¿No? Tamén ocorre isto cando te trasplantan órganos con tumores. Por exemplo, se te trasplantan un fígado que ten un tumor, ese tumor pode se desenvolver e metastatizar dentro de ti. En humanos hai casos de nenos que con idades moi curtas, 6, 7, 8 anos, desenvolven cancro de pulmón. Digo, como é posible que nenos tan pequenos teñen cancro de pulmón? Resulta que se descubriu que estes cancros de pulmón procedían da nai, cando viron que o ADN do tumor non tiña nada que ver co do fillo, era da nai. Era que cando que as nais tiñan cáncer de colo de útero e cando os nenos pasaban polo canal do parto durante o parto, ao abrir a boca, entráballes os células tumorais da nai, e dali a uns anos, pois, aparecía como metástasis ou que fora, non? Bueno, pois, isto que vos estou contando para humanos, o cancro non é exclusivo de humanos. O cancro existe tamén en outro tipo de animais. Incluso estamos estudando tumores en plantas. Pois resulta que hai algúns tipos de cancro que se poden transmitir en animais. E concretamente esta investigación que comentas, que foi portada da revista Nature Cancer, un gran impacto mediático, resulta que vimos que os berberechos e moitos outros invertebrados, outros bivalvos, o tipo de almesas, os mesillóns, teñen leucemias, poden surdir de leucemias, esas leucemias teñen a capacidade, debido a que son animais que teñen un sistema circulatorio aberto, esas células tumorais poden salir ao mar, sobrevivir no mar hasta que infectan a outros berberechos ou a outros bivalvos, desenvolvéndose o tumor dentro deles, e volven a sair, e volven a infectar, volven a sair, así sucesivamente. Bueno, pois é un tumor que sabemos que ten miles de anos de antigüedade e que se encontra distribuído amplamente pola costa atlántica europea. Hai outros moitos casos. Tamén escoitaríades falar do demo de Tasmania. Sabes o que é o demo de Tasmania? Un mamífero marsupial que vive na isla de Tasmania, que está ao sur de Australia, do continente australiano. Pois ali vive este mamífero de Tasmania, que é do tamaño dun can pequeno, e que a súa poboación está desaparecendo como consecuencia dun tumor transmisible. É un tumor que, debido a que son animais moi territoriais, cando se morden uns a outros, se pelean entre eles, se transmiten estas células, ven dentro da boca ou ven no cuello, tal, e desenvolvense tumores que son transmisibles, que acaban matando a ese individuo, pero cada vez que se pelea transmite ese tumor. Pero igual o que máis vos chama a atención é un tumor en cans. Hai un tumor en cans que ten 10.000 anos de vida. Bueno, 6.000 as últimas aproximacións. Que se ven transmitindo desde hai 6.000 anos, cando os cans ainda non eran cans. Eran outra cousa, era máis parecido a un lobo que a un can. Bueno, pois o ADN, o tumor, ten o ADN dun can que viviu hai 6.000 anos. E hoxe en día é un tumor que está extendido amplamente polo mundo. E que cada vez que os cans realizan o coito, porque é un cancro de transmisión sexual, se transmite dun can a outro. Entón, bueno, pois son excepcións nas que, como decía, parece que a realidade supera a ficción nestes casos, non? Pois dunha realidade mortal, porque é unha das principais causas de morte no mundo, como é o cancro, falamos hoxe con José Tubío, investigador do CIMUS. Moitísimas gracias, José, por estar aquí. Dicía, en todo caso, que si os alumnos e as alumnas hoxe do IES Arzobispo Xelmire II lle queren preguntar a este biólogo molecular que estudou aquí ao lado, bioloxía, algunha cousa, pois que temos o micro disponible, calquera dúbida sobre a súa estadía, estiveche en Barcelona, en Cambridge tamén. Déxame contarlles unha cousa antes. Pois sí, claro. Eu era un estudiante moi malo. Moi malo. Era moi malo. Era un estudante, eu recordo unha vez que cheguei a casa con 6 suspensas. Sempre digo o mismo, suspendín todas menos religión, e na seguinte evaluación aprobei todas menos religión.
Tuve unha revelación aí, Tuve unha revelación. Era moi mal estudiante, non é que fora mal estudiante, pero sacaba malas notas, digámoslo así. Co paso do tempo comprendín por qué. Eu era un alumno, a mí sempre me gustou a bioloxía, pero a min en concreto a min gustaba a zoología. De feito, eu, aquí onde me vedes, que aparento ser un biólogo molecular, eu son un zoólogo, eu estudiei zoología. O que pasa é que, bueno, por cuestións da vida, pois despois comecei a investigar o cancro. Pois como digo, era un estudante que sacaba notas bastante malas en general. Por qué? Pois fixadevos, eu sempre estaba agardando, cando abría o libro de ciencias, sempre estaba agardando a que chegáramos aos temas finais. Ese tema 19, tema 20, onde nunca chegamos, en onde aparecía pois unha paloma aberta así ou un reptil ou tal, porque a mí o que me gustaba era precisamente eso, a anatomía animal, nunca chegamos. A mí o meu profesor de literatura decíame, tú vío, es que usted non lee. Yo leo muchísimo. O que pasa é que yo leo guías de aves, leo guías tal, ¿no? E realmente, moitas veces o fracaso escolar non ten nada que ver con que un estudante sexa bo ou malo, é simplemente que o sistema tal e como está non te motiva adecuadamente, ¿no? A min me gustado, por exemplo, estaría moito máis estimulado estar bioloxía si en vez de explicarnos esas tantas cosas que a veces nos explican que non valen realmente para nada. Por exemplo, que en matemáticas fai unha ecuación de segundo grado? Nunca. Sin embargo, facemos estadística prácticamente todos os días, pero non nos explican estadística, ¿no? Entón, penso que hai moitas veces un fallo do sistema, ¿no? Eu penso que son un deses. É moi interesante isto que di José Tubío, alumnos de bacharelato que están en primeiro, porque estes rapaces en ano e pouco teñen que decidir o que fan, ¿no? Entón, dicíanos incluso, pois eso, que non foi moi bo estudante, que lle faltou motivación, e que incluso quería estudar medicina, non entrou en medicina, e ao final, pois mira, especializouse nunha investigación en ser investigador sobre cancro, e é Premio Nacional Doctores Diz Pintado no 2020, que é a maior distinción en España que se pode dar a alguén que se dedica a ese eido. Bueno, non sei se é a maior, tú di que a maior, non sei se é a maior, pero penso que é, para mí sí é a mellor, porque polo tipo de, porque un premio que me consta que está realmente moi ben pensado, moi ben organizado, e que hai sempre un amplo abanico, un espectro buenísimo de xente moi boa. Non sei como funcionan os demais, pero este realmente ten moi bo funcionamento. Sí. Pois por iso, preguntádelle se queredes, levantade a man e calquera dúbida que teñades. Sí, temos aquí en primeira fila. A ver, como te chamas? Chámome Alejandro. Adiante, Alejandro, pregúntale. No final do crecemento humano, no desenvolvemento, hai uns xenes que inhabilitan o crecemento, non? Pasan de xen en xen, cortan esa parte, sitúanse aí para bloqueala. Esos xenes non se poderían utilizar contra o cancro, facendo que sustituísen a eses xenes que teñen esa mutación en específico para cortalo de raíz en todas as células. Mirade, o principal... hai moitas ideas similares a que te estás propoñendo. O problema é que como facemos chegar calquer estrategia que sexa, mesmamente que te estás propoñendo agora, ¿no? Como facemos que eso chegue únicamente ás células que ten que chegar e non ao resto de células? Porque o problema... O cancro ten unha solución moi fácil. O problema... porque hai unha morea de estrategias que poden servir para vencelo. O problema é facer chegar ese tratamento, esa estrategia que ti estás definindo a esas células e non as demais. Porque o problema é que se o resto de células do teu corpo reciben ese tratamento, van morrer tamén. Co cual, ao final, vai ser peor remedio que a enfermidade. Entón, para evitar esas cousas, estáse, por exemplo, empregando a nanotecnoloxía, que permite, pois, envolver tratamentos dentro de estruturas moi pequeniñas, pero que sabemos que poden ir dirixidas especificamente hacia o tumor e non hacia outras partes do corpo, ¿no? Pero ainda estamos lonxe realmente de atallar isto dunha maneira efectiva.
Entón hai unha gran cantidad de... O que ti propóns, supoño que terá que ver con, por como explicas, terá que ver porque o desenvolvemento está moi vencellado procesos epigenéticos, nos cales algúns xenes se poden silenciar, outros se poden activar, non? E hai unha morea de estrategias químicas de tipo, digamos, para promover alteracións epigenéticas no tumor, pero a tendencia é a que eses tratamentos especificamente vayan dirixidos ao tumor sin afectar o resto do organismo, vale? Moi interesante, gracias por esa pregunta. Non sei se hai algunha man por aí máis levantada. Non quere ningún alumno ou alumna preguntar nada máis. Pois, José, gracias por estar hoxe con nós. Seguro que ninguén quere, hai algún sorriso, hai alguén que quere levantar a man, queres preguntarlle algo? O mellor acabades traballando con el no CIMUS, entón é bo que vos vaya coñecendo. Se non preguntan, non creo. Porque os que veñen para o meu grupo son moi preguntóns todos. Sí. Bueno, estarán cohibidos, aí tedes tempo de abondo de bueno, a medida que vaya aumentando o vosso coñecemento, digamos, as preguntas van tamén... Penso que o cancro é un tema que interesa a todo o mundo e seguro que tedes moitas preguntas, pero podémela facer despois tamén. É que escolliches o peor inimigo que hai, quero dicir, está claro que non te podes aburrir porque é algo que prolifera moitísimo coa metástase, que muta. Dende o punto de vista dun biólogo molecular... Para un biólogo, xa digo, é un proceso moi interesante. Por todas estas, digamos, vertientes que ten para o seu estudo, non? Pero sí, esa circunstancia tamén de que é un dos inimigos máis poderosos que ten o ser humano con respecto á saúde e moitos outros organismos tamén. E a máis algo que está asociado ao envellecemento, porque dicía, no, imos acabar co cancro. Eso non é verdade, o cancro vai existir sempre. Mentras, é máis, canto máis incrementamos a nosa vida, maior probabilidade hai de desenvolver cancro, porque, como digo, o cancro é consecuencia do envellecemento. José Tubío, moitísimas gracias por estar hoxe connosco no IES Arzobispo Xelmire II. Estivemos encantados de que estiveras aquí. Damos un aplauso, por favor. Gracias por vir, a xente que sigue o programa de 0 a 100, xa saben que vamos a seguir percorrendo centros de secundaria por toda Galicia con novos convidados despertando vocacións, como José Tubío, que foi quen estivo hoxe con nos. Gracias tamén a este centro, o Xelmire II de Santiago de Compostela, por acollernos hoxe. Permanezan atentos. Moitas gracias, bons días. Muchas gracias.